sobre a realización pola Xunta de Galicia de algunha xestión co Goberno Central para mellorar o servicio do eixo atlántico ferroviario e a súa opinión respecto da frecuencia de horarios actuais. Para respostar, temos a Directora Xeral de Mobilidade, doña Elena de Lucas, e por un tempo de 8 minutos, don Antón, ten vostede a palabra, terá 8 minutos para respostar. O compañeiro. Hola, bo día, grazas presidente, bo día a todos e a todas. O transporte público ten moitas vantaxes económicas, ambientais e sociais sobre o transporte individual. Agora ben, os avións teñen un alto consumo enerxético debido á súa velocidade. Pola súa banda, os gases contaminantes que emite un autobús son moi superiores aos do sistema ferroviario. O ferrocarril posúe varias vantaxes fronte aos demais medios de transporte, pero en Galicia non se aproveita todo o seu potencial. Transporte máis seguro, ecolóxico, económico, rápido e confortable son algunhas das vantaxes do tren fronte a outros transportes como o coche privado ou o avión. Malia iso, as liñas ferroviarias galegas non transportan todo o seu potencial en viaxeiros, itinerarios e frecuencias. Os trens contaminan menos e son máis seguros que outros medios e, ademais, outra das diversas proporcións nas que o ferrocarril sae con vantaxa fronte a outros medios é nas perdas por accidentes, tanto humanas como económicas. Os estudos realizados indican que reduce drásticamente o risco de sufrir unha lesión ou morte por parte dos usuarios en xeral. É moi destacada a superioridade do ferrocarril en canto á súa eficiencia enerxética e ambiental. Por metros cadrados de vehículos, prazas ou toneladas brutas, ofrece o menor consumo enerxético dos modos de transporte público. As súas necesidades de infraestructuras en circulación e aparcamentos son menores que para os turismos e axuda a reducir os desplazamentos motorizados. Hai unha ampla gama de medios terrestres con algunhas das vantaxes de eficiencia enerxética, seguridade e capacidade de transporte, pero o ferrocarril é o único en combinar estas tres características á vez e ser, polo tanto, un modo preferente para protexer o medio ambiente e desenvolver o transporte. Os datos non deixan lugar a dúbidas. Fixémonos na contribución ao cambio climático, considerado unánimemente como o máis grave problema ambiental da nosa época. Mentres que desplazar unha persoa por kilómetro en coche supón unhas emisións de 120 gramos de CO2, o principal causante do quecemento global, se o desplazamento se realizase en ferrocarril, estas emisións redúcense a 45 gramos, case 3 veces menos. No caso das mercadorías, a diferencia é aínda máis acusada. Desplazar unha tonelada ao longo dun kilómetro emite 120 gramos de CO2, se se fai en camión, fronte aos 23 gramos, case 6 veces menos que emitiría se se desplazase en ferrocarril. Malia iso, e como froito de políticas desenvoltas, a desproporción no uso do ferrocarril fronte á estrada é enorme. Só en torno a un 5% dos viaxeiros desplázanse en tren fronte ao 91% que o fai en coche, mentres que o 82% das mercadorías viaxan en camión e só un escaso 3,8% fai en tren. Hai países europeos onde esta proporción é moi diferente. Así, por exemplo, en Austria, prácticamente o 50% das mercadorías transpórtase por ferrocarril. A posta en marcha do eixo atlántico ferroviario, cunha mellora moi importante dos tempos de viaxe, ten levado a un incremento moi grande do número de viaxeiros, ata tal punto que hai demanda por parte dos usuarios de que se incrementen as frecuencias e se amplíen e modifiquen os horarios e a capacidade. O eixo atlántico ferroviario púxose en marcha na súa integridade de A Coruña a Vigo o pasado ano 2015, excluindo do corredor a Ferrol e tamén a prolongación do eixo ata a fronteira con Portugal. Ademais da discriminación dunha cidade como Ferrol de non avanzar na conexión ferroviaria de alta capacidade co norte de Portugal, de poñelo en marcha sen contar co sistema de máxima seguridade, o ERTMS, no corredor ferroviario que sufriu unha das maiores catástrofes ferroviarias dos últimos tempos, debemos decir que o eixo atlántico adoece a si mesmo dunha falla de adecuación dos seus servizos ferroviarios ás necesidades dos e das usuarias. Hai lagunas importantes en franxas horarias de horas punta na mañá ou na tarde na conexión ferroviaria do eixo entre as tres principais cidades galegas, Vigo, Santiago e A Coruña, tres das cidades con maior dinamismo económico, social e administrativo do territorio galego. Na oferta actual atopámonos con vacíos de casi 2 horas nas franxas horarias matutinas que se consideran hora punta, ou en franxas horarias da tarde ou do mediodía, e por outra banda hai horarios nos que si hai servizo pero non é suficiente, quedando pasaxeiros en terra, podendo causarlles problemas nos seus traballos, estudos, citas médicas, coa administración, etc.
Dende a entrada en funcionamento do eixo atlántico cambiaron os horarios de trens entre a Coruña e Vigo, o que afecta a Santiago de Compostela ou Pontevedra, entre outras. E suprimíronse varias liñas rendibles en canto a nivel de ocupación das prazas e a venda de billetes. Dende entón, quedaron descubertos os servicios de tren entre as cidades galegas en distintos tramos horarios, o que supón máis de hora e media de espera se perdemos un tren ou se este vai completo. Por exemplo, de Santiago de Compostela a Coruña, cando a duración de viaxe é inferior a 30 minutos. A reducción do traxecto non mellora o servicio cando hai que agardar tanto tempo polo seguinte convoi. Faltan conexións e frecuencias, en especial nas horas punta e os luns, xoves, venres e domingos, días nos que van completos os trens entre a Coruña e Vigo. Antes da implantación do eixo atlántico había reforzos, mediante o duplicado de vagóns, pero agora é frecuente ver o cartel de tren completo na web de venda de billetes ou nos paneis informativos da estación. Tampouco se teñen en conta os horarios de traballo e estudos cando o último tren de Vigo a Coruña sae ás 9:35 e en sentido inverso ás 9. Galicia é unha das poucas comunidades autónomas que carecen de servicio de cercanías, a pesar de que se trata dunha reclamación histórica e a pesar de contar coa infraestructura ferroviaria precisa para crear un tren de proximidade. Unha carencia que de algún modo debe ser subsanada ofrecendo Renfe máis servicios e maiores frecuencias a fin de incentivar este transporte público, seguro, sostible e ecolóxico, que de promoverse quitaría tráfico das estradas. Dende o noso punto de vista, o tren debe ser un servicio público á cidadanía e facilitar as comunicacións para rutinas diarias como acudir ao traballo, a universidade, aos centros hospitalarios ou a realización de trámites administrativos en calquera das cidades de Galicia citadas. Por todo o exposto, realizamos as seguintes preguntas. Está a Xunta de Galicia a facer algunha xestión co Goberno do Estado para mellorar o servizo do eixo atlántico? Considera aceitadas as frecuencias e os horarios? Gracias.